O falecemento dun veciño de Vilagarcía de 49 anos a causa dun infarto esta fin de semana intensifica as reclamacións do BNG para que a ambulancia medicalizada volva ao Hospital do Salnés. Unha persoa de 49 anos, un infarto na noite do sábado para o domingo e a ambulancia medicalizada tardou 30 minutos. É evidente que diante dun infarto, dunha emerxencia xeral, pero dun infarto cada minuto conta, e unha reversión máis alá de 10 minutos é realmente complicado, non? Prado explicou que estes feitos foron contrastados cos servizos de urxencias do Complexo Hospitalario Universitario de Santiago, onde foi trasladado o home que faleceu ao pouco de ingresar. É unha decisión exclusivamente política, de mala política, porque priman os intereses partidarios do Partido Popular, priman as exixencias dun alcalde do Partido Popular como é Telmo Martín, de que quere poder decir que no seu concello no Brán hai unha ambulancia medicalizada frente aos intereses do resto da veciñanza da comarca. Os nacionalistas sinalan que nas 2 semanas que leva a ambulancia medicalizada trasladada a Sanxenxo xa se deron 6 emerxencias graves, nas que a atención sufriu importantes retrasos. Temos que lamentar que un accidente grave de moto en Bamio, a ambulancia tardou 40 minutos, cando se estuvera no Hospital de Salnés tardaría alrededor de 10. Un accidente grave de moto en Ribadumia, a pesar de ser unha das localidades que está máis cerca de Sanxenxo, tardou media hora. Hubo unha parada cardíaca en Cuntis e xa non activaron a ambulancia medicalizada. A formación recorda que a semana pasada entregou 2.700 sinaturas de veciños do Salnés, exixindo que se manteña a ambulancia medicalizada no Hospital Comarcal durante todo o ano, e o tempo que se dote de outro equipo do mesmo tipo a Sanxenxo para cubrir tamén o Grove. Que rectifiquen dicindo que é porque xa o iban a facer, danos igual. Que digan que xa o iban a facer e que todo o traballo que levamos facendo, asinaturas e demais, que non foi causa, danos igual, pero que rectifiquen. O BNG anunciou tamén que porán en marcha unha campaña de cartelería para alertar a veciñanza da situación.